Decálogo do Ilustrador Ninja. 1. Coñece os teus dereitos de autoría. 2. Os profesionais non traballamos gratis. 3. Prácticas especulativas. Non, graciñas. 4. O cliente ilustrado é o mellor cliente. 5. Presuposta con puntería. 6. Antes do trato, revisa o contrato. 7. Ás veces, cobrar dá traballiño. 8. Protéxete dos roubos e os plaxios. 9. Ser autónomo é unha carreira de obstáculos. 10. A unión e a información fan nos máis fortes. Consegue a segunda edición da Guía Ninja en papel, en formato PDF, en a web guianinjadoilustrador.org. Máis ninja, my friend.